chamamos Sergio, Sole, Xana e Ainara. e vamos facer este experimento que se chama Lámpara de agua. Para facer este experimento precisamos un vaso de agua, 2 pastillas efervescentes, unha xarra, pintura e unha chorra. outro vaso e aceite. e os pasos son: Primeiro, botamos un vaso de agua na xarra. E se é pouco, botamos un poquinho máis. E agora botamos a pintura. e logo removemos con unha cuchara ou un palo. Agora botamos 2 vasos de aceite. E logo esperamos con paciencia a que o aceite este arriba e a auga con cor este abaixo. Logo botamos 2 pastillas efervescentes e vai botando burbujas. Isto pasa porque a auga e o aceite, como se separan, agora se botamos a pastilla efervescente, vai botar burbullas. As burbullas van sair e así como se fai a lámpara de lava.